As mariñas estén recoñecidas como un alimento de alto valor nutritivo. Unha empresa galega, Algamar, recolle no litoral galego unhas 200 toneladas ao ano para despois poñelas no mercado deshidratadas ou ben combinadas con outros produtos como arroz, lentellas ou sopas. Vexa. Galicia conta cunha grande riqueza nos seus fondos mariños. Aquí atópanse algúns dos mellores recursos de Europa. A abundancia e a variedade de algas son un exemplo. En Galicia varias empresas dedícanse á súa comercialización. Algamar é unha delas. En Galicia hai censadas 600 especies de algas, das cales nós recollemos 5, porque son as que entendemos son as máis aceitadas para consumir como verdura e son as que teñen un valor nutritivo tamén máis interesante. Unha sería a wakame, outra sería a kombu, outra sería o espagueti de mar, outro sería a dulce e outro sería a nori. Todos estos son nombres comerciales. As algas son vexetais de grande valor nutritivo e con propiedades beneficiosas para a saúde, por iso cada vez se consumen máis. O que intentamos facer é poñelas no mercado de diferentes xeitos, non? En este caso deshidratados ou facendo produtos elaborados como pode ser pasta, galletas, sopas, etc., non? Casi nadie creía nese produto, solamente os investigadores, xente das universidades, etc., sabían perfectamente que era un produto dun alto valor nutritivo, moi interesante para a saúde, pero desde o punto de vista práctico non había cultura en Galicia ni en España de consumo de algas. A cultura de consumo de algas, como todo o mundo sabe, é unha cultura oriental. Fundamentalmente as propiedades que teñen vitaminas, proteína, pero fundamentalmente sales minerales. As algas son unha fonte impresionante de sales minerales. Estamos falando de ferro, de calcio, de fósforo, de magnesio. Quería poñer un exemplo para que a xente pudese comparar. As lentexas é un produto de referencia de ferro, non? De que é un produto que ten moitísimo ferro. Ben, pois hai algas que teñen entre 7 e 8 veces máis ferro que as lentexas, concretamente o espagueti de mar. Digamos, así podríamos falar co calcio. Os lácteos teñen, digamos, que é o produto estrela, entre comillas, de obtención de calcio, os lácteos, non? Pois hai algas que teñen hasta 10 veces máis calcio que os lácteos. A recolección de algas é estacional, faise principalmente en primavera e verán. En Algamar recollen unhas 200 toneladas de algas frescas ao ano. A recolección podese facer en todo o litoral galego. Temos seleccionadas algunhas en concreto, como pode ser a zona de Cangas, Cabo Home, a ría de Arousa, en Xeral, Muros, e despois, unha vez recolectadas, se traen aos secaderos, deshidrátanse a baixa temperatura, sobre 45 grados aproximadamente, para preservar todos os seus nutrientes. Coas algas pódense facer as máis variadas receitas e acompañar todo tipo de pratos, desde a cociña moderna á máis tradicional. Aquí, por exemplo, teño un marmitaco que se compón de cebola, pimiento, patata, bonito. E a este marmitaco, un plato típico vasco, que lle fago é añadirlle un pouquiño de wakame, podemos acompañar tamén, por exemplo, fígado de pato con froitas caramelizadas e algas espagueti de mar. Ou cociñar un salteado de cigalas, langostinos e vieiras con algas wakame. E elas cásanse tamén con unha ensalada, como con peixe, con marisco, con as carnes ou incluso en potajes. Ahora mismo sería un maridaje perfecto para as algas, calquer produto que temos aquí na nosa terra. Algamar non só comercializa as algas, tamén mostra aos consumidores as súas propiedades e posibilidades culinarias a través de 2 libros e na súa páxina web.